Estes son os 20 lugares que non vos podes perder en Latinoamérica. Machu Picchu es una ciudad situada en Perú, en lo alto de los Andes, a 2.500 metros de altura. Su nombre significa montaña vieja. Se cree que fue construida para honrar a Dios Inca del Sol. Tamén se cree que os incas vivían aí e practicaban rituais e ceremonias religiosas. Ademais, contén unha gran rede de terrazas agrícolas e unha das 7 maravillas do mundo moderno. Parque Nacional Tikal É un dos maiores centros de civilización maya que se conserva situado no departamento de Petén, ao norte de Guatemala. encóntrase dentro da reserva da biosfera maya, nunha densa selva con gran diversidade natural e animal. Dentro dela podemos encontrar templos moi importantes como son o de Jaguar, as máscaras e a serpe bicéfala. Salar de Uyuni é un dos lugares máis espectaculares de América do Sur, que pode verse incluso desde o espazo. Está situado en Potosí, en Bolivia. Baixo o salar está o 70% de reservas mundiais de litio. É un lugar moi especial no que naceron moitas lendas. Dice que o salar se formou co leite materno derramado polo volcán Tunupa, cando lle roubaron ao seu bebé recén nado. Cada ano as súas vaguas inundan este mar de sal en épocas de chuvias. A Lagoa Verde de Bolivia. A Lagoa Verde de Bolivia está situada á beira do volcán Licancabur, a unha altitude de 4.300 metros. Trátase de unha lagoa de auga salada, de gran beleza pola coloración turquesa das súas augas. Sen embargo, a súa beleza contrasta coa súa peligrosidade. Ten un 75% de arsénico, polo que non hai ningún tipo de vida dentro. É considerada a lagoa máis venenosa do mundo. Cataratas de Iguazú son unhas fervenzas impresionantes no río Iguazú, na fronteira entre Argentina e Brasil. Están formadas por 275 saltos de auga. O maior e máis caudaloso é a Garganta do Diablo, que mide máis de 80 metros de altura. É un lugar cheo de vida con moita vegetación. É unha das grandes maravillas naturais do mundo. País cafeteiro. O país cafeteiro é unha rexión xeográfica situada no centro-occidente de Colombia. Ten unha gran riqueza cultural, económica e ecolóxica. É moi famoso polas súas paisaxes verdes de cafetais, declarado Patrimonio da Humanidade pola UNESCO no 2011. A cociña desta rexión é unha parte fundamental da cultura cafeta. Algúns produtos típicos son a bandeja paisa, os frisoles, as arepas ou a mazmorra. O Perito Moreno. O Perito Moreno é un enorme glaciar en constante movimento, famoso polos seus espectaculares desprendimentos. Está situado ao sur da Argentina e un pouco de Chile. O seu nome debe ser científico, explorador que descubriu. Ten unha superficie de 250 km cuadrados e unha longitude de 50 km. E 60 metros ao nivel do mar. É Patrimonio da Humanidade por UNESCO. O lago Titicaca. O lago Titicaca está situado en Andes centrais na fronteira entre Bolivia e Perú. Dice que é a cuna dos incas e hai varias ruínas desa civilización. Trátase do lago máis grande de Sudamérica e o máis alto navegable, a 3.812 metros sobre o nivel do mar. É un espazo natural moi fermoso onde se encontran especies como raias gigantes. Torres del Paine é un conxunto de montañas, glaciares, fervenzas, bosques e lagos situados en Chile. As torres son masas de roca posteriormente esculpidas polo xeo. Ten unha gran biodiversidade de flora e fauna, de pumas, guanacos, cóndores. O volcán Arenal. O volcán Arenal é un estratovolcán cónico de 1.670 metros que está situado no Parque Nacional Volcán Arenal. Este erupcionou por última vez no ano 1968. É un dos máis importantes de Sudamérica, pois, aínda que dende o 2010 está inactivo, segue a ter moita actividade fumarólica.
Ademais, é moi visitado para bañarse nas augas termais que manan no seu entorno. Volcán de Fuego é o máis activo de Guatemala e un dos máis activos do mundo. Está no centro-sur do país. Ten erupcións moi frecuentes. Está unido ao Acatenango, formando o macizo de la Horqueta. O seu nome maya significa onde está o lume, e os mayas considerábao sagrado. Ás veces, pola noite, vense ríos de lava polas súas ladeiras. O Cristo Redentor. O Cristo Redentor é considerado unha das 7 maravillas do mundo. É unha estátua xigante de Jesús ubicada en Río de Xaneiro, no Brasil. É un dos lugares máis visitados da América do Sur con un total de 2,5 millóns de visitas anuais. O Cristo Redentor foi inaugurado en 1931 e mide aproximadamente 30 metros. A súa característica fundamental é a apertura dos seus brazos, que simboliza a paz e o amor. Salto del Ángel é a fermenta máis alta do mundo, con máis de 900 metros de altura. Está situado en Venezuela. No Parque Nacional Canaima. O seu nome indígena significa salto desde o lugar máis profundo. E o actual foi en honra dun dos seus descubridores. Só se pode chegar a él atravesando en canoa ou atravesando a selva. E é Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. O Aconcagua. O Aconcagua é a montaña máis elevada de toda a América, con 6.961 metros de altitude. Está situada na provincia de Mendoza, na Argentina, dentro da Cordillera dos Andes. É moi especial, pois, ademais de estar rodeada dunha fauna e flora moi variada, contén restos arqueolóxicos da civilización inca. As Illas Galápagos. As Illas Galápagos son un archipiélago volcánico que pertence a Ecuador. Están situadas no Océano Pacífico. Son famosos polos animais que viven ali, tartarugas xigantes, iguanas marinas, pingüíns. As illas son coñecidas como as Illas Encantadas e son Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. O Velicunca está ubicada no sur do Perú, cerca da cidade de Cusco. Esta curiosa montaña tamén é chamada das 7 cores ou Arco da Bella. O seu gran colorido débese a unha formación xeolóxica acumulada ao longo do tempo debido á mescla de elementos mariños, lacustres e fluviais. Esta impresionante montaña tamén é importante en cultura e espiritual para as comunidades andinas. Chichén Itzá é unha cidade maya situada no suroeste de México, que cambiou ao longo do tempo. O seu nome significa boca do pozo dos sabios da agua, debido ao cenote sagrado, un pozo natural donde se cree que vivía algún deus. Na súa pirámide ten 365 escalóns, un por cada día do ano. Nos equinoccios, unha sombra en forma de serpe baixa por eles. Na pirámide se escoita un eco semellado ao canto da ave quetzal. É unha das 7 maravillas do mundo moderno. O deserto de Atacama. O deserto de Atacama é unha meseta árida ao norte de Chile. Este recorre unha gran franxa de terra de 1.600 km na costa do Pacífico. É considerado o deserto non polar máis seco do mundo. En algunhas zonas non houve ninguna precipitación nas últimas décadas. Destaca moito da súa gran extensión o Val da Lúa e o Val da Morte. Os moais son enormes estatuas de pedra situadas na illa de Pascua. Representan aos xefes da tribu Rapanui. Foron construídas despois da súa morte, xa que pensaban que protexerían a xente da comunidade. Hainos de varios tamaños e formas, todos son diferentes. O seu tamaño medio é de 5 metros e pesan varias toneladas. Distribúanse por toda a illa, sempre mirando o seu interior, o sea, non mirando cara ao mar. Val da Lúa. O Val da Lúa é un deserto natural con máis de 220 millóns de anos de antigüedade. É unha paraxe situada
no deserto de Atacama en Chile. É considerado un dos mellores lugares para practicar astroturismo, é dicir, a observación do ceo nocturno e diurno e a fotografía de estrelas